Sí, moi bons días. Eh, respondendo un pouco á interpelación que o alcalde de Vigo, Abel Caballero, fixo os grupos da oposición, eh, o Benres nunha roda de prensa, o que ten que ver coas novas áreas de rehabilitación integral que parece ser que xa contan co visto bo da xunta de Galicia e eh, as quelas que foron reseitadas por criterios técnicos que, dende logo, este grupo municipal descoñece, eh, nos queríamos, cando menos, puntualizar algunhas cuestións. Creo que foi sempre María de Vigo, un dos grupos municipais, que sempre se mostrou máis partidario de empregar este tipo de instrumentos urbanísticos que permiten rehabilitar gran parte do stock de vivendas eh, antigas que ten a cidade de Vigo. Vigo é unha cidade que crece exponencialmente, sobre todo a partir dos anos 60, coa creación de moitos polígonos unidades de vivenda para dar eh, agubillo á a, a cantidade de traballadores que se van desplazando a medida que se desenvolve a industria na cidade. Nos anos 40 tamén dentro das políticas eh, eh, daquela do movimento sindical eh eh único e do do estado franquista do Ministerio de Vivenda, todos eses bloques que nos seguimos chamándolle bloques sindicais, que están por toda a xeografía da nosa cidade, e dende logo María de Vigo sempre defendeu dunha maneira moi brevemente que isto era un instrumento que permite sacar adiante non só a rehabilitación destas vivendas, senón tamén a memora, a, a mellora da, eh, da eficiencia energética e tamén eh, do aillamento incluso de criterios de accesibilidade de destas vivendas. Polo, tanto, non hai ninguna discusión de que nos estamos completamente a favor deste desenvolvemento. Pero sí é certo que hai eh, un reseitamento a dúas actuacións, unha no barrio da Salgueira que corresponde a este tipo de vivendas e outros edificios de Fenosa en Travesía, que eh, compartimos eh, a sorpresa por parte del gobierno municipal, da sua, da negativa por parte del Instituto Galego de Vivienda es solo a incluirlas como área de rehabilitación integral. Desconocemos los motivos, mañana, Serencia de Urbanismo, solicitaremos información, pero también ya decimos al alcalde de Vigo, que es de Grupo Municipal, en reiteradas ocasiones de ampliar notoriamente este tipo de. de áreas de rehabilitación. Existen no barrio de Coya aínda moitos edificios que son dos anos 60 e que non entran dentro, dentro das áreas, a única área que hai eh, no casco vello, perdón, en en no caso de eh de Colla, é simplemente os edificios que están dentro da rúa Bueu e eh, da rúa Moaña o lado susto, ademais, no, no bloque de edificios nos que está a Escola Municipal de Teatro, que é, en concreto, a Avenida de Castelao 87, toda a parte interior, son edificios do ano 61 que perfectamente poderían ser incluídos dentro de áreas de rehabilitación integral, quedan ainda bloques de vivendas sindicais que non están dentro das áreas de rehabilitación integral e sería bo facer un mapeo de todas as vivendas e todos os bloques de vivendas susceptibles de incorporalos para logo establecer eh, a prioridade á hora de acometer a súa eh, o seu estudio e a súa remisión ao Instituto Galego de Vivenda Solo polo tanto, esa interpelación que o alcalde fai aos grupos da oposición é absolutamente gratuita, forma parte do, do día a día desta, de desta de corporación pero ademais esperamos que nunha cuestión tan clara e tan meridianamente clara como son eh, as áreas de rehabilitación integral non vol voltemos a ver un eh, episodio da pelea entre xunta e concello que son capaces de enlearse en cousas absolutamente que non debería tener de discusión e absolutamente normais e que ao final cabo pues, acabaremos pagando os veciños e veciñas de Vigo nomeadamente os veciños e veciñas que ocupan estes edificios Música